Dálle. En Maceda o noso entroido é moi quente. Levamos 11 anos facendo o entroido quente, apostando cada vez máis fuerte por esta festa, a verdad que o estamos conseguindo, a xente pasa ben, divertímonos todos. Iba a ser rockabilly, pero acabei en Sensación de vivir. É un Ecuador o que levo na cabeza, o poder comunicarnos ca galaxia. Unhas mazorcas, unhas folliñas roubadas da leira do lado e nada, todo aí natural, natural 100%. Como mola o entroido quente! Estamos quentando pa prepararnos pas probas do rally. Danche adivinanzas pa saber onde están as pruebas, tes que facer unha puntuación, e o que máis puntos saque vai á final. Nunca chegamos á final porque ao lado de cada proba sempre hai un bar. 3, 2, 1, lume! Ben, ben, pero un pouco molladas, eh? Merece a pena. Nesta proba teñen un minuto pa faer avións de papel e intentar pasalos desde a marca por un aro que está sostendo a nosa bela azafata. En Asturias. Teníamos que meter el avión por el aro, pero no metimos ni uno. O que non está aquí non é normal, porque aquí pásalo ben, non ves? Isto é unha festa. A ver se me encontran. Terminamos! Ahora fan un reconto e os que ganen, os dous supoño que queden con máis puntos, pois supoño que irán a esa proba final. Despois da competición imos dar paso ao desfile coa charanga BCB. Agora ímonos de troula por todo Maceda. Non o perdades! Non tiña peluca na casa e roubei un seto a nai. Son o maestro Muten Roshi e viñen ao Entroido quente porque vese que hai moitas mozas por aquí. John e Yoko. Era o día da boda e aproveitamos xa. Non tiñamos plan, entón pareceunos a festa ideal. O mellor que podemos facer é o indio, sempre. De feito, eu visto así todo o ano. Vaya troula, Loli!